preocupar por ese aspecto. Sen máis, imos xa dar paso a Jacobo Santiago, que é o primeiro relator do día de hoxe. Bo día. Moitas grazas, Sergio. Vou a compartir pantalla. Vale. Moi ben. Pois nada, moitas grazas a todos e a todas por vir. Moitas grazas tamén ao Gaiastec por facernos un oco na senda. E gracias a todos tamén porque sabemos que a senda é complicada. Vale, temos unha hora e media de sesión. Intentaremos ser o máis concisos posible. Vale, para que a xornada de formadores TIC mellorando a ensinanza adulta sexa o máis fructífera para todos, ok? Bueno, repasando un pouco a axenda do programa, ¿no? Os diferentes bloques que vamos a abordar. Un primeiro bloque que queríamos mencionarvos é o programa Erasmus Plus, ¿no? É un programa que é coñecido, pero tamén é un gran descoñecido, ¿no? Entón abordaremos as oportunidades que nos dá o programa na educación de persoas adultas, ¿no? Posteriormente nos centraremos nun proxecto enmarcado no Erasmus Plus, ¿no? Nos somos da empresa da consultora EOSA, que temos a sede en Vigo, pero bueno, circulamos por toda Galicia, e unha das nosas principais actividades é a xestión de proxectos europeos, ¿no? Desde o seu diseño ata a súa implementación. Entón, un dos proxectos que temos no Erasmus Plus é este proxecto Slow Learning, ¿no? que vamos a presentar no día de hoxe, que precisamente vai en liña co motivo da xornada, ¿no? Que non deixa de ser o desenvolvemento das competencias dos formadores de persoas adultas en TIC, en novas tecnoloxías, ¿no? Pois faremos unha pequena introducción do proxecto para que sepades de que vai, e abordaremos dous dos principais resultados que obtivemos neste proxecto de cooperación, ¿no? O primeiro sería un perfil do formador de persoas adultas en novas tecnoloxías, e despois un currículo, un plan formativo tamén para esas persoas, para que poidan, digamos, replicar nas súas institucións e que se poidan formar as persoas adultas en TICs, ¿no? Unha vez rematado esta presentación do programa e do proxecto, o meu compañeiro Moisés Castro falará dunha serie de ferramentas de software útiles, ¿no? Para o día a día, tanto a vos como se sodes formadores de persoas adultas, tanto como a nivel profesional ou incluso a nivel individual, ¿no? Que pode ser pues de gran utilidade, ¿no? Ao finalizar este bloque de ferramentas de software útiles, pues daríamos paso a unha quenda de preguntas, ¿no? Donde nos podedes facer chegar as vosas inquedanzas, ¿no? Sobre o programa, sobre o proxecto Slow, ou calquera das ferramentas que vai expoñer Moisés, ¿no? Entón, sen máis, se vos parece, vamos a este primeiro bloque relacionado co programa. Pois ben, o Erasmus Plus, ¿no? O programa Erasmus Plus, como vos decía antes, ¿no? É un programa moi coñecido por todos, seguramente a nivel mobilidade de estudiantes, ¿no? Esas estudiantes universitarios, sobre todo, ¿no? Que foi o que fixo que un pouco que o programa fose coñecido a nivel europeo. Pois decirvos que é máis que iso, ¿no? É un programa máis de mobilidades e máis tamén que mobilidade de estudantes no ámbito universitario, ¿no? Entón, xa este vai ser o ano 35 de vida do programa, ¿no? É un programa que se abriu moito máis a outros sectores formativos, ¿no? Tanto da formación formal como da non formal, que cada vez ten máis importancia, ¿no? E non solamente a nivel universitario, senón a nivel xóvenes e a nivel educación de adultos, que é un pouco o motivo desta xornada, ¿no? Aí vedes a evolución, comenzando no ano 87, son un intercambio de estudantes de educación superior, en actualidade está aberto un montón de sectores e un montón de posibles beneficiarios, tanto a nivel individual como a nivel organizativo. E aí onde a educación de adultos está a obter cada vez máis relevancia, ¿no? Bueno, de todos é sabido o envellecemento poblacional, non só de Galicia, senón a nivel europeo, ¿no? Somos unha das tasas de envellecemento máis altas a nivel mundial, ¿no? E de todos é coñecido tamén a necesidade de formarse día a día, ¿no? Para estar, sobre todo no, en persoas adultas, ¿no? Estar activos, ¿no? Un envellecemento activo, que é outra das cuestións que están en riba da mesa, ¿no? Un pouco para que se desenvolvan da mellor maneira posible, ¿no? As persoas.
Aí mencionar que o programa ten tres prioridades clave, vale? Que agora neste horizonte 21-27 no que nos atopamos de financiación europea, vale? Pois as principais prioridades, digamos, que son a inclusión e a diversidade, o medio ambiente e, como non, a digitalización, que escoitaredes todos os días nos medios, no, falar da necesidade de digitalización, unha Europa máis verde, unha Europa máis digital, no? Pois o programa Erasmus Plus non é alleo a esta realidade, no? E, como vos decía, a educación de adultos ten cada vez máis importancia polo tema do propio envellecemento e a necesidade dun envellecemento activo, no? Entón, que oportunidades ofrece, no? Vos decía antes que dan oportunidades tanto a persoas como a institucións. Institucións, neste caso, se abordamos o tema da educación de adultos, institucións que traballen na formación a nivel formal e informal na educación de adultos. Principais oportunidades son basicamente tres, no? O intercambio de persoal nas organizacións de educación de persoas adultas, poden ser a través de cursos no estranxeiro, pasar unha temporada no estranxeiro a formarse sobre un determinado tema, ou algo que está de moda agora, que é o job shadowing, no? Que é unha observación in situ nestas institucións. Non deixaría de ser unha persoa que traballa nunha institución de adultos que visita outra institución que traballa no ámbito da formación de adultos para ver como se manexan e que actividades fan ali, no? Esa é unha das áreas, das oportunidades que ofrece o programa, no? Por outro, temos aí o terceiro bloque, que é a cooperación con empresas, no? Pois se podería pasar, os individuos terían a posibilidade de pasar un tempo en algunhas empresas, no? para ver como desenvolven a súa actividade. Tamén en cursos de formación en sectores do máis diverso, no? E aquí temos marcado no medio, no? Resaltado aí en cor azul, esa cooperación de asociacións estratégicas, no? E o recalcamos porque é un pouco o motivo do proxecto que vos vamos a presentar hoxe, o proxecto Slow Learning, no? Esas asociacións estratégicas, pois, que posibilitan? Pois posibilitan un intercambio de experiencias e boas prácticas entre institucións que traballan no ámbito da educación de adultos. Que se fai eso de facer nestas cooperacións? Pois xerar materiais formativos, no? E materiais formativos innovadores a través do intercambio de boas prácticas, non deixando de ser tamén un programa que aposta moito pola mobilidade, vale? Entón, estas cooperacións non só é un intercambio de boas prácticas a nivel oficina, digamos, no? Senón que tamén incitan a xente a viaxar e a pasar tempo colaborando in situ, no? Quen pode participar? Pois xa o mencionamos, no? Dende organizacións, autoridades locais, profesorado e persoal que pertenza ás entidades de educación de adultos e incluso o alumnado, no? Entón, como vedes aí, unha amplia gama de posibles participantes, no? Entón, como vos comentaba, esa acción que lle chaman no programa Acción Clave 2, que é a referente aos proxectos de cooperación, no? Aí vos mencionamos dúas posibilidades de participación para este período que está aberto. Dende aquí invitamos, non somos beneficiarios dun proxecto, do proxecto Slow Learning e de outros moitos proxectos, e todos están nesta acción clave 2, no? Que permite esta acción clave de proxectos de cooperación? Pois testar cousas que normalmente non facedes nas vosas institucións, no? Ben sexa por falta de tempo ou por falta de orzamento, no? De cartos. Pois ben, o programa financia esta clase de proxectos para xerar contidos formativos innovadores, no? Entón, bueno, creemos que é unha oportunidade bastante, bastante positiva, porque, bueno, aparte de que vos financia, obviamente, o desenvolvemento de alguna que outra actividade, no? Pois dá acceso a unha rede, normalmente son proxectos de cooperación con entidades de fora de España, ao redor da Unión Europea, e vos dá oportunidade de facer rede, no? De non só observar o que se fai por aí fora, senón tamén de foguearse, no? E marchar e salir un pouco do día a día laboral, no? Digamos. Que puntos clave ten esta acción clave 2? Pois, bueno, a primeira e a máis importante é que todo o que se faga nestes proxectos que financia a Unión Europea a través do Erasmus Plus, pois teñen que ser recursos educativos abertos. E isto quere dicir que sexan de libre acceso para todo o mundo. Recursos como os que vos vamos a enviar e que tedes, os que estades aquí presencialmente, tedes nun pendrive
e que faremos chegar tamén as persoas que nos siguen por streaming pois a través de correo electrónico, non? Outro dos aspectos claves, como os mencionaba antes, ¿no? Os aspectos medioambientais e a digitalización, ¿no? Estes dous aspectos teñen que ir sempre en casi todos os proxectos de cooperación. O tema dos soft skills ou habilidades blandas tamén é un tema bastante manido, ¿no? Todos esos recursos formativos que empoderen, ¿no? a adquisición de competencias como traballo en equipo, comunicación, resiliencia, que é outro dos términos de moda, pois son, bueno, potencialmente financiables, ¿no? Un pouco atraídos polo programa. Outro dos puntos chave sería a inclusión e accesibilidade. Non só os recursos educativos teñen que ser abertos, senón que teñen que estar disponibles para todo o mundo, non deixando nunca atrás a persoas que contan con algunha clase de discapacidade, ¿no? E sempre, o máis importante nesta acción clave 2, é a orientación aos resultados. Te financian durante un determinado período de tempo para que, de maneira colaborativa, pois achegues unha serie de resultados, ¿no? Que sexan innovadores, pero que sexan demostrables e que teñan impacto, ¿no? É un pouco, grosso modo, ¿no? Os principais puntos que, bueno, que teñen esta acción clave 2, ¿no? Como os mencionaba, 2 posibilidades de participación. Hai entidades que xa contan con experiencia no programa e entidades que non. Para aquelas que contan xa con experiencia como programa, como podemos ser nós, como EOSA, ¿no? Pois normalmente imos a esta que vedes aí na esquerda, que son asociaciones de cooperación. Son proxectos máis ambiciosos, moi orientados a resultados, o orzamento que te financian é maior, a duración tamén é maior, pero as exixencias son maiores, ¿no? Por outra banda, tamén hai a posibilidade de que entidades perdón, que non se presentaran nunca ou que non foran partícipes dun proxecto Erasmus Plus nunca, pois entren neste programa, ¿no? Esas son as asociacións que tedes aí á dereita, denominadas asociacións a pequena escala, que xa requiren menos socios, menos requisitos, son máis light, digamos, por chamarlo de alguna maneira, máis sinxelos de implementar, ¿no? Pero o orzamento é menor. Incluíron esta liña como maneira de entrada ao programa, ¿no? É un programa moi popular, descoñecido tamén, ¿vale? Entón, o que queren que pouco a pouco as organizacións, sobre todo as que se dedican a educación de adultos, pois que vayan entrando no programa, se familiaricen con él e cooperen con entidades de fora, ¿no? Un pouco para crear ese espírito europeo do que presume a Unión Europea, ¿no? O Erasmus quizáis é un pouco a nena bonita de todos os programas da Unión Europea, que todo o mundo, bueno, ten unha percepción bastante positiva del, ¿no? Aquí, nesta diapositiva, pues, xa para rematar este primeiro bloque relacionado co programa, que non vos queremos aburrir moito, ¿no? Pois aí sí que é importante que consideredes 2 cuestións, ¿no? Por unha parte, para inspirarvos, o mellor formades parte dunha institución de educación de adultos, e non sabedes que boas prácticas implementar no vosso día a día, ¿no? Pois aí tedes a plataforma EPALE, ¿no? EPALE é unha plataforma financiada polo programa Erasmus Plus, ¿no? que pon en contacto todo o entramado, digamos, que forma parte da educación, ¿no? Aí tedes educadores, formadores, orientadores, e outro personal de apoio, investigadores, que libremente, é unha comunidade, digamos, que libre, colocan as súas achegas, ¿no? os seus resultados, as súas investigacións nesta plataforma no eido formativo, ¿no? E aí, de libre acceso, podedes encontrar un montón de recursos, ¿vale? Entón, consideramos que é interesante para precisamente replicar nas vosas institucións, porque algunha boa práctica sempre se pode recoller, ¿no? Eso por unha parte. Por outra parte, xa para pechar este bloque, como vos comentaba, tedes aí donde presentar os proxectos Erasmus como institución, ¿no? Pois aí, tanto se sodes unha institución, unha organización no ámbito da educación de adultos, como unha persoa interesada en realizar unha mobilidade, o job shadowing que comentábamos antes, ou un curso de formación no estranxeiro, o contacto que tedes que realizar é o SEPIE. SEPIE é o Servicio Español para a Internacionalización da Educación, e é o organismo que xestiona o programa Erasmus Plus a nivel España, ¿vale? O programa está, obviamente, en Bruselas, como todos, pero debido ao éxito e a cantidade de solicitudes, pois descentralizan esa xestión nos diferentes países, a través, neste caso, do propio SEPIE. Entón,
tedes aí o link con información. Calquera dúbida ou interese en participar no programa, están abertos a darvos unha resposta, unha solución. Repito, tanto se sades individuos interesados nunha formación fora como unha organización interesada en cooperar, ¿no? Que é un pouco o que vos vamos a comentar agora co proxecto Slow Learning, vale? Despois, na quenda de preguntas, podemos incidir neste aspecto, pero tampouco queríamos retrasar moito máis a sesión e así tedes unha visión o máis xeral posible do programa, ok? Moi ben, pois se vos parece, pasamos a presentar un pouco tamén o que é o proxecto Slow Learning, que é un proxecto enmarcado, como vos comentaba, nesa acción clave do Erasmus relacionada co intercambio de boas prácticas entre institucións. No? O título do proxecto é o desenvolvemento das competencias dos formadores de persoas adultas en novas tecnoloxías. No? Bueno, un pouco o motivo, que facendo memoria, no? Un proxecto que xa comezou fai 2 anos, o motivo da presentación do proxecto é que, bueno, nun mundo acelerado, no? No que vivimos, a aprendizaxe debe ser lenta para absorber os coñecementos, no? Entonces, bueno, dai un pouco do slow learning, en unha aprendizaxe a modiño, no? Podíamos traducila por iso. Sobre todo, tendo en conta que o público obxectivo do proxecto son formadores que forman, valga a redundancia, no? A persoas maiores, vale? Desa necesidade de botar máis tempo coas persoas, estar aí un pouco máis encima. É diferente, como sabedes, unha formación orientada a rapaces con unha formación orientada a persoas de máis avanzada idade. No? Neste caso, neste proxecto, se centrou en persoas de máis de 55 anos, no? Que é un pouco o baremo que se vai establecendo. No? Ao longo dos anos, seguramente xa o sepades, no? Un pouco por motivo do envellecemento poboacional, pois onde está a barreira da formación de adultos, non? Bueno, actualmente non hai barreiras, formación de adultos entra en un pouco caixón desastre, non? Entraría, bueno, persoas que xa abandonan os estudios ata persoas xa de moi avanzada idade. Neste proxecto nos centramos, como vos digo, en persoas de máis de 55 anos, en anteriores proxectos o límite estaba en 45, despois subiu a 50, agora 55, o sea, vamos un pouco progresivamente aumentando a idade dos beneficiarios, no? Pois ben, cal é o objetivo deste proxecto? Pois primeiramente unha mellor comprensión das expectativas e necesidades que teñen as persoas maiores para capacitarse nas novas tecnoloxías, no? Despois tamén un mellor coñecemento e uso de que ferramentas pedagóxicas existen para educar as persoas maiores, no? Non é o mesmo falar de educación en TIC no contexto actual, pós-pandemia especialmente, no? que no contexto de hai 10 anos, evidentemente, no? Hubo un cambio de paradigma radical, no? E despois outro dos objetivos era precisamente, como vos comentaba, no? Un pouco en liña co programa Erasmus Plus, de intercambiar boas prácticas. Pois ben, este é un proxecto que se desenvolveu con entidades de varios países da Unión Europea, de Unión Europea, no? Teñamos, por exemplo, unha entidade do País Vasco, un centro de formación de adultos do País Vasco, unha entidade de unha universidade da terceira idade de Eslovenia, un centro tamén de educación de adultos de Dinamarca e outro centro en Grecia, no? Entón, teñamos 4 países con diferentes tipos de institucións, cada unha cun rol, pero que, bueno, na que todos podíamos aprender de todos, no? É un pouco o objetivo do proxecto. Houve mobilidades, tivemos unha formación en Donosti, en San Sebastián, no? Hai 2 meses. Bueno, a verdade que son partimos de diferentes bases, no? Non é o mismo Dinamarca, que xa ten unha longa tradición na educación de adultos, sempre estiveron aí a nivel novas tecnoloxías, que Grecia ou España, no? Curiosamente, España é mellor que Grecia, no? Que foi un pouco un dos resultados que saliu. Pois ben, a través do intercambio de boas prácticas, a idea é realizar, por unha parte, un compendio de boas prácticas para que consten aí, que todo o mundo poda ver as boas prácticas. Creo recordar que no caso de Galicia, pois pusemos a rede CEMIT, vale, que seguramente coñezades, porque, bueno, ten certo éxito e un pouco está aí en riba dos formadores, no? Para bueno, que sexa unha formación o máis adaptada ás necesidades posibles, no? Ademais deste compendio de boas prácticas, pois se describiu un perfil profesional, no? Se fixo unha labor de investigación no proxecto, investigando a nivel
a nivel oficina, pero tamén a nivel práctico, ¿no? Facendo entrevistas cos formadores de persoas maiores, ¿no? Preguntándole cales eran as necesidades que observaban no colectivo de persoas maiores, ¿no? No ámbito da educación sobre novas tecnoloxías. E finalmente, en base a ese perfil profesional, pois se elaborou un currículo formativo, un pequeno plan formativo a modo de guía para os formadores TIC en educación de adultos que veremos agora, ¿no? A duración do proxecto comezou en novembro de 2019, estaba previsto por 2 anos, pero por mor da pandemia viuse prorrogado, ¿no? Especialmente para poder ter esa formación entre todos os socios en San Sebastián hai 2 meses, ¿no? Bueno, o grupo objetivo, como vos dicen, é unha formación de formadores este proxecto, e aí entrarían dende os formadores máis especificamente ou profesionais en TIC ata formadores que de alguna maneira, pois, bueno, se ven obligados a formar en novas tecnoloxías, ¿no? Pero bueno, o grupo é moi aberto, como podedes ver, ¿no? Entón, un dos resultados, ¿no?, ademais dese compendio de boas prácticas, pois foi a elaboración dese perfil laboral, ¿no? Un perfil laboral que arrosou unha serie de competencias, ¿no?, que deben ter os formadores TIC e que aparecen aquí reflexadas á esquerda, ¿no? A primeira delas, por suposto, comprender e facilitar os procesos de aprendizaxe individuais e de grupos. O sea, un formador debe saber efectivamente como formar e sacar o maior proveito de cada individuo que está formando, ¿no? O segundo, aprender. É un pouco de perogrullo, ¿no? Pero realmente, sobre todo nestes tempos tan cambiantes, ¿no?, que sempre se di, pois un pouco non se pode quedar atrás o formador. O formador ten que estar actualizado e constantemente, se queres formar, tens que saber máis que a persoa que formas, obviamente, ¿no? Entón, estar continuamente pois, formándose e buscando novas ferramentas, ¿no? Despois, como terceiro punto, habilidade para diseñar programas educativos, uns programas que sexan atractivos, ¿no?, para o público. Moitas veces que nos pasa que empezamos con un programa, ¿no?, e despois ves que a xente non responde, pois será que estás facendo algo mal, ¿no?, que realmente o programa non é atractivo para os destinatarios, ¿no? Ten que ser atractivo e ten que ser realista tamén, ¿no? Logo veremos que unha das conclusións que sacamos do proxecto é, bueno, máis vale pouco e ben que moito que quede sin abordar, ¿no?, que as persoas maiores realmente se frustren porque non ven progresos, ¿no? O cuarto punto sería cooperar con éxito en equipos, traballo en equipo cada vez máis importante. Unha das metodoloxías que se reflexan no documento é a importancia da aprendizaxe entre pares, ¿no?, un pouco a nivel de motivación entre uns alumnos e outros, ¿no? Non hai maior ensinanza que se tes un compañeiro ao lado, que o compañeiro tire de ti e ti facas o mesmo con él, ¿no? A quinta, digamos que comunicarse significativamente cos demais. Un formador debe ser capaz de falar claramente, ¿no?, ter un perfil empático, ¿no?, para a formación, non deixando a ninguén atrás, pero tamén facendo que o grupo se mellore as súas competencias, ¿no? Pusemos aí unha sexta, que é competencia intercultural, moi especialmente en contextos Erasmus Plus, ¿no?, e formacións Erasmus Plus ten que ser intercultural, ¿no?, e tamén formacións incluso que se desenvolven aquí. Cada vez atopamos máis xente, pues, de diferentes ámbitos, diferentes colectivos. Non é por etiquetar a ninguén, pero bueno, sabedes que hai xente que asista ás formacións que ven de diferentes, bueno, de diferentes, digamos, bueno, como dicilo dunha maneira que non sone mal, ¿no?, pois de diferentes ámbitos, ¿no? Pois hai xente máis avanzada, xente que non veu a tecnoloxía nunca, que é a primeira vez, que por motivos da pandemia pois se veu obligada a usar un teléfono por primeira vez, ou xente que ven dun colectivo moi desfavorecido, non tivo acceso á formación. Pois bueno, hai que ter esa competencia intercultural, o colectivo de emigrantes, por exemplo, para que, bueno, todo o mundo se sinta cómodo, ¿no?, na formación. E a sétima, a máis importante, é comportarse, comprometerse cívicamente, ¿no? Hai que facer que as persoas que formas confíen en ti, ¿no? Esto, como comentamos, recordo en San Sebastián, especialmente no tema do, bueno, unha formación relacionada coa banca electrónica. Claro, se a xente, os maiores, non confían no formador, obviamente non van a poñer as claves ali diante túa, ¿no? Nin van a acceder á banca porque, ostras, pues a ver si me va
non, a pasar algo, algo malo. Entón, é xerar esa, esa confianza dentro do formador e as persoas a ser formadas, non? Aí vos deixamos simplemente a modo de resumo responsabilidades, non? Aí temos as palabras clave ética, non? Integridade, confianza que comentábamos, non? Necesidade de formarse progresivamente, implicar, facer que as persoas que se están a formar que participen plenamente, que non teñan medo, ¿no? nin de preguntar, nin de que se san dúbidas que moitas veces choquen, ¿no? Tonterías incluso. Temas de cultura e enfoque, respetar esa competencia intercultural, ¿no? Recoñecemento, dar sempre, se un alumno fai ben, pois decirlle que o fai ben, ¿no? Para un pouco animalo a que siga formándose, e a importancia da comunicación, ¿no? Para que todo quede claro, sepan establecer os límites aceitados bueno, que todo flúa no contexto educativo, ¿no? E aí, a modo resume, ao final a dereita tedes esas competencias, ¿no? Onde a motivación, digamos que é a clave. Ter alumnos motivados é a mellor ferramenta para o éxito, digamos, ¿no? Aí temos transición e cambio, porque claro, contexto cambiante, tamén nos atopamos persoas adultas que teñen diferentes necesidades, ¿no? O programa Erasmus sempre, bueno, últimamente, sobre todo, sempre comenta o mesmo, ¿no? Empezou no ano 87, moita xente pues, foi de Erasmus, ¿no? na universidade. E agora foron pasando os anos, chegan a unha idade adulta e seguen formándose no programa Erasmus en outra liña, en este caso en educación de adultos. Entón hai que ter en conta esas mutacións, ¿no? ese diferente perfil das persoas que se forman, ¿no? E como se motiva? Pois como ponemos aí abaixo, ¿no? Desenvolvendo o interese e a curiosidade. Digamos que o mellor formador é aquel que inspira, ¿no? como sempre se di, ¿no? Esto polo que respecta o perfil laboral, como vos dicía antes tamén, un pouco en liña con este perfil, pois se desenvolveu un currículo formativo, ¿no? Un currículo formativo a nivel guía, ¿no? Donde se establece unha serie de consellos prácticos, metodoloxías, técnicas e actividades prácticas para a formación en TIC de persoas maiores. Aí aborda conceptos básicos sobre como ensinar a persoas maiores e diversas metodoloxías e técnicas, ¿eh? Incluso contén unha lista de verificación para ver realmente as competencias e habilidades clave que se obteñen en cada área formativa, ¿no? De maneira moi resumida, como vos dicíamos ao principio, ¿no? Tedelo, os que estades aquí presencialmente, tedelo esa información no USB, os que estades por streaming, pues, o enviaremos ao vosso enderezo electrónico tanto esta presentación como currículo formativo, donde podedes aí indagar nos diferentes aspectos que aquí se comentan, ¿no? Pois, ben, de modo moi resumido, xa para rematar, ¿no? Ese currículo formativo pois, ten uns módulos de información xeral, ¿vale? E uns módulos de formación específicos adaptados un pouco ás necesidades cambiantes das persoas maiores no tema TIC, ¿no? Pois nese módulo de formación xeral pois, vemos aí como fomentar as habilidades do formador TIC, que rol, que papel desempeña, ¿no? o formador en TIC e persoas maiores. É un moi importante que é como ensinar as persoas maiores, ¿no? Antes comentábamos, non é o mismo ensinar, ¿no? ou dar alguna clase a un rapaz que é unha persoa maior, ¿no? Pois hai diferentes tempos, diferentes maneiras de enfrontarse, totalmente, sendo o mesmo, é totalmente diferente, ¿no? Depois temos aí o tema da motivación, que o deixamos entre módulo xeral e módulo específico, porque a motivación realmente é algo transversal, ¿no? Aí como guías pues, establece unha serie de puntos, ¿no? Por exemplo, como establecer os objetivos, ¿no? Os objetivos que se establecen deben ser poucos, como vos decía tamén ao principio, e manexables, ¿no? Para facer que as persoas maiores pois se sintan cómodas a medida que van aprendendo, ¿no? Non querer abordar unha infinidade de temas e que despois pois, ou por medo ou por, bueno, por dificultade que esas persoas maiores acaben abandonando a formación, ¿no? Facerlles falar do pasado, ¿no? A todo mundo lle gusta falar do pasado, especialmente as persoas maiores. É unha vez máis para xerar esa relación de confianza entre formador e persoa que se está a formar, ¿no? A nivel TIC, pois é moi importante destacar os beneficios da tecnoloxía. Oxe, que nos estamos atopando? Que, bueno,
debido a pandemia da COVID, ¿no? Pois moita xente, como decíamos, se está enfrentando por primeira vez unha chamada por Skype ou por WhatsApp ou por Zoom, ¿no? Pois bueno, ahora mismo é bastante claro as vantaxes, ¿no? En plena pandemia, pois a única maneira de ver os avós falasen cos netos, ¿no? Pois foi a través de videoconferencia en moitos casos, ¿no? Entón, bueno, ahora mismo é moi fácil destacar os beneficios da tecnoloxía, pero non só a nivel social, sino tamén a nivel individual, ¿no? Ese empoderamento que teñen as persoas maiores, ¿no? Se son capaces de xestionar o seu propio teléfono móvil ou descargar un programa ou de darse de alta nunha plataforma, calquer cuestión, incluso facer as súas propias, organizar as súas propias vacacións, pois é reconfortante, non, para eles. Entón, destacar os beneficios da tecnoloxía é moi importante para seguir mantendo esa conexión, esa vinculación para seguir aprendendo, non? Facer que se sintan útiles, non? E sobre todo facer que se sintan cómodos, non? Eso, o digamos, aí nese currículo formativo tedes diferentes consellos sobre como implementar esta serie de cuestións nas vosas aulas, vale? Despois, xa moi rápido, xa para rematar, esos módulos de formación específicos. Aquí simplemente os vamos a nombrar, seguramente queda algún outro que bueno, ou surdirá ao longo do tempo algún outro que debería destacar, pero basicamente son, en primeiro lugar, seguridade digital. Un dos maiores medos que teñen as persoas maiores é se lles pasa algo, se lle van a roubar, ¿no? Entón, que se eso é por, digamos, por antecedentes, ¿no? Pues decirlle que os dispositivos móviles ou unha conexión a internet, a xente ten que protexela tanto como se si fora un obxeto físico. Poden roubarte, é exactamente igual que un obxeto físico, pero ao mesmo tempo comunicarles que non deben ter medo, se siguen unha serie de procesos, non? Que son moi sinxelos, non? Outro dos temas que se tocan son interacción electrónica. Unha interacción que pode ser por e-mail, unha búsqueda por internet, ou tamén hai formacións relacionadas con como darse de alta ou crear un perfil nunha rede social específica, non? Despois outro dos puntos é facer pagos e compras por internet. Tamén nos atopamos, ¿no?, que durante o proxecto, que motivado tamén pola pandemia, moita xente tiña que comprar online, ¿no? Entón perderon ese medo, pero sempre quedaba ese resquemor aí de a ver que me vai a pasar se meto as claves da miña tarxeta na internet, ¿no? É un pouco igual que o tema da seguridade digital, é un pouco seguir unha serie de pautas para que se sintan confiados e non teñan e non e perdan ese medo. Despois, un punto clave, sobre todo a nivel envellecemento poboacional, ¿no?, é a promoción da saúde, ¿no? Pois aí se explica unha serie de ferramentas ás que poden acceder, pois bueno, para levar a cabo unha monitorización individualizada da saúde, ¿no? Está claro que o mellor consello pode dar o médico, ¿no? Pero para seguir, sobre todo para bueno, non deixarse ir, ¿no? Como quen di, pois utilizar unha serie de ferramentas que poñan a saúde, ¿no?, que monitoricen a esas persoas, ¿no? E finalmente un uso creativo social, ¿no? Aí falamos de ferramentas de edición de vídeo, de fotografías, que suelen ter bastante éxito, e incluso tamén a nivel social, ¿no? Falamos outro día, creo recordar, que nunha formación pois fixemos un taller sobre Canva. Non sei se coñecedes a aplicación Canva, pero bueno, a nivel colaborativo pois se fixeron unhas cousas chulísimas, pois compartindo un pouco unha creación entre diversos alumnos, ¿no? Pois é un pouco de modo moi resumido, porque bueno, tampouco tedes máis información, xa vos digo, neses documentos que vos facemos chegar, pero un pouco o que aborda este proxecto: formación de formadores, proxecto colaborativo con varias institucións a nivel europeo, gratificante, non só polo tema do financiamento, ¿no?, que nos permite facer esas cousas novas, sino tamén porque bueno, podes arriscar un pouco máis e investigar cousas que parecen cousas que xa están feitas, pero lamentablemente nos atopamos que ainda queda moito por facer, ¿no? Un pouco este proxecto que intenta precisamente iso, romper un pouco o medo, romper esas barreiras e bueno, contribuir de alguna maneira a formación de adultos en novas tecnoloxías. Pola miña parte, pois isto é todo. Erasmus, Slow Learning, e agora doulle a palabra ao meu compañero Moisés, que vai a falar dunha serie de ferramentas útiles que seguramente son
do vosso agrado. Hola, hola. Perfecto. Vale, disculpad o silencio, pero que se non nos dá os online, non escoitaban. Moitas gracias, Jacobo, como comentaba. Jacobo, bueno, imos a falar un poquinho das ferramentas, ¿no? O sea, fixemos un pequeno recorrido, fixo unha primeira aproximación a que podedes encontrar no proxecto. Todos estos datos son datos abertos, ¿no? O currículo, sí que quería facer fincapé, se me permites, Jacobo, no tema dos que moitas veces estamos atrapados non día a día e non paramos a ver, non? Na educación de adultos é moi importante escoitar, porque vese no día a día, ¿no? Vese no día a día, sobre todo as manifestacións estas que está a ver, ¿no? Polos caseiros automáticos e tal, os maiores non son tontos, evidentemente non son tontos, danos a todos moitas voltas, ¿no? Moitas veces os tratamos como nenos e non son nenos, e moitas veces te poñen as peores barreiras que temos, todas as persoas son as barreiras persoais que nos poñemos a nós. E isto, cantos máis anos temos, máis barreiras persoais temos, ¿no? Entón, é moi importante escoitar e facer esta comunicación que comentaba Jacobo. Nestos módulos de formación específicos non hai... Isto é un proxecto orientado a formadores TIC. Evidentemente, non se explica como entrar como instalar un antivirus ou cosas así, porque son formadores TIC que este coñecemento o temos, ¿no? Pero sí que damos unas pinceladas de a temática que vamos a abordar, como podemos afrontar, por exemplo, se comentaba antes con David, ¿no? Que, por exemplo, se temos un grupo, vamos a facer unha clase de como organizar as nosas viaxes, ¿no? Que non só é comprar un billete de avión, é tamén ver os museos que hai, as cousas que se poden ver, a onde xantar, moi importante xantar, xa sabemos todos, non? Que hai páxinas onde está catalogado, que isto é fácil para unha persoa que está no día a día, que estamos crecendo, pero todos os días están aparecendo cousas novas, de aí o aprender aprendendo, non? É dicir, é importante saber como entender as persoas, os seus problemáticas, os medos que teñen, e saber como orientalo. Pois, por exemplo, aquí, este módulo específico de como organizar unhas vacacións, sí que estaba un pouco o exercicio e tal, se indica pois que o grupo pode ser grande, podemos facer unha pregunta, falar co grupo, onde queremos ir nesta simulación, ¿no? Facelos partícipes, porque sempre a todos nos é máis sinxelo aprender entendendo o que estamos a facer, ¿no? Sobre todo as persoas maiores, digo sobre todo as persoas maiores polo público do proxecto, pero todos aprendemos máis axiña cando entendemos o que estamos a facer, ¿vale? Bueno, preséntome, son Moisés, consultor tamén de OSA, colaborador directo con Mandereita de Jacobo, somos como irmáns neste proxecto, ¿no? Levamos 2 anos pelexando, non só co COVID, senón con outras entidades, non é pelexando, obviamente, pero sí que vendo, saindo da nosa zona de confort, ¿no? para intentar facendo entrevistas e preguntando moito boas prácticas. Tamén recordo que outra boa práctica era o CDTIC, que estaba relacionado un pouco tamén co Gallastec e tal, boas prácticas e cousas que inda que se nos paramos e as pensamos son obvias, pero que moitas veces non temos ningún sitio onde consultarlas, ¿no?
ata aquí non queríamos deixar de aproveitar, no, nestos dous anos foron aparecendo ferramentas que no día a día a nós resultáramos útiles e creemos que son útiles para formación de formadores ou para o noso día a día. Entón, vamos a facer unha pequena presentación destas ferramentas, no, complementando a parte do proxecto, e comezamos con unha ferramenta que é para integrar, facer partícipes a todas as persoas, no? Se queredes polo chat van a pasar a ligazón. Isto é un código QR, o que permite o código QR é ler directamente calquera texto, no? Neste caso, se o ledes, se queredes lelo, vai vos a levar a unha enquisa que logo veremos os resultados, vale? Imos deixalo por aquí un pouquiño para darvos tempo, se queredes lelo, senón no chat, repito, xa se pasou a ligazón, e logo faremos a explicación da ferramenta, pero é máis sinxelo vendo directamente ao funcionamento, vale? Vale. Unha ferramenta, eso queda aí, vale, logo retomamos. Isto é, non imos entrar en moitas, se entramos, depende do tempo que teñamos, vale, entraremos en dous ou tres ferramentas. Non, se me ve bien, ¿no? Sí. Vale. Non imos entrar nas ferramentas, pero sí que explicar para que serven, porque moitas veces están aí e non nos sabemos. Vale, a primeira é ferramentas transversais, o chamamos Small PDF. Moitas veces temos un Word ou temos calquera cousa ou un PDF que queremos quitar unhas páxinas, non sei que. Seguro que moitos de vos coñecedes estas ferramentas, ¿no? Pois, normalmente, isto se pode facer con un Adobe Pro, que é unha ferramenta que costa, non sei, 180 euros mensuais, non sei canto custa, non tomades nada. Pero temos alternativas gratuitas, no, para esas funcionalidades. Vale, estas alternativas son, por exemplo, Small PDF. Que nos permite? Pois, bueno, un pouco que comentamos aquí, comprimir un PDF moitas veces. Nos que traballamos con temas de plataformas, de sedes electrónicas e cosas así, tens que axuntar un arquivo PDF, pero non pode pesar máis de 12 megas, se ten imaxes, entón pesa 15, non sabes, podes comprimilo, ou podes dividilo, ou podes convertilo a Word. Isto creo que é unha ferramenta moi útil para todas as persoas, independentemente da súa idade ou das cousas que queremos facer, porque, de feito, pouca xente teñe os Adobe profesionais que permitirían isto. En unha página web isto se permite. Deixamos unha que como é Small PDF, pero poñemos alternativas porque de xeito non é porque sexa mellor, senón porque foi a primeira que collín, ¿no? Pero de feito as alternativas Paperjet funciona moi ben con formularios PDF, se queremos facer algún formulario PDF tal, ten esa opción que funciona moi ben, Easy PDF, ¿no? Funciona moi ben co recoñecemento de texto. OCR significa recoñecemento de texto. Por exemplo, que teño unha página escaneada e quero, claro, se escaneada é unha imaxe, se quero ler ese contido, bueno, é un OCR que temos que usar, empregar, ¿no? Ou tamén funciona moi ben cos planos de AutoCAD, nos converte PDFs a AutoCAD. Simplemente, como vedes, o que estamos a mostrar son ferramentas que poden ser útiles tanto para dar as clases, para as nosas formacións, como para noso día a día. Outras ferramentas, ¿no?, pode ser para enviar arquivos grandes, porque moitas veces intentamos enviar arquivos dun vídeo que fixen nas vacacións ou que sexa aos meus pais, aos meus pais a mí, ou así, e queremos enviálo por correo electrónico. O correo electrónico ten limitacións que non permiten enviar arquivos moi grandes. Podes explicar como compartir, ¿no?, unha carpeta desde Google ou así, pero bueno, tamén temos ferramentas de simplemente arrastrar e xa lle envía a ligazón, ¿no? Isto é moi útil tamén para dar liberdade, ¿no?, a xente maior, a todas as persoas, basicamente. Temos aquí varias alternativas, destacar velaqui.gal,
que una da Terra funciona bastante ben, vale? Todas teñen limitacións, uns tamaños máximos ou mínimos, mínimos non, pero máximos no caso de WeTransfer 2 GB, pero non fai falla darse de alta, obtés unha ligazón que podes enviar por correo electrónico, por WhatsApp ou por como queiras, ou enviar directamente o correo electrónico desde a súa plataforma. Todas as plataformas alternativas funcionan prácticamente igual, é dicir, simplemente é coñecer a funcionalidade. Vale, outra ferramenta, que non é ferramenta como tal, sino un servicio que está aí, é o email temporal. Pareceme algo moi útil para todos os perfis, non? E queríamos facervos chegar isto, que é un email temporal. Moitas veces chegamos a unha páxina e dinos date de alta para ver o dosier de non sei que, ou date de alta para non sei que, non sabes se realmente te queres dar de alta ou non, non sei se me serve ou non, deixame velo e logo xa decidiré eu se doume de alta ou non, non? Para iso hai un servizo que se chama email temporal. De feito, non pomos ninguna ligazón porque hai miles de servicios, vale? Pomos a búsqueda de Google directo e email temporal. Que é un email temporal? Eu non elixo nin usuario, nin contrasinal, simplemente o abrilo, teño unha bandeixa de entrada e dame un email. Un email que neste caso é arne53 non sei que. Eu o podo empregar e podo visualizar esa bandeixa de entrada durante o que sexa, depende da web. Pode ser 30 minutos, pode ser un día. Temos que ter, por que é moi útil? Porque evitamos entrar en listaxes que non nos interesa. Pero temos que tener cuidado. Cuidado no sentido de darnos de alta con un email destos nun sitio que sí que nos interesa. Por exemplo, en Canva, pasoume a mí, que non sabía se me interesaba, xa fai anos, empreguei un email destos, dime de alta, comecei a traballar, tiña unha presentación moi bonita, pero esquecín a contrasinal de Canva. Dinlle a restaurar contrasinal e, claro, enviou un correo a este correo, que non teño acceso, porque dentro de 2 días xa non tes acceso. Entón, ter cuidado só nese sentido, vale? Pero sí que é moi, moi útil. Tamén temos que ter en conta que xa hai páxinas que, o mellor, estos certos emails os bloquean porque saben que veñen destas páxinas. É cuestión de saber da paciencia que teñamos cada un, é dicir, cuán limpo quero ter o meu correo electrónico real e ir probando, porque realmente é moi difícil que estén todos bloqueados, vale? Sí que é fácil en 3-4 búsquedas atopas un que funciona perfecto, vale? Nesa web. Vale, agora imos a falar un poquinho de ferramentas de deseño. Como vedes, imos saltando un poquinho de ámbitos, vale? E a primeira ferramenta de deseño que creo que é importante explicar é Paint. Paint é unha ferramenta de deseño que ven instalada por defecto en prácticamente todos os ordenadores. É increíble para min, porque moitas veces cando queremos editar unha imaxe ou cando calquera persoa quere editar unha imaxe, o 100% das veces é recortar unha parte, quitarle unha parte. Eso non necesitas un Illustrator ou Photoshop, que necesitas capas, transparencias, non. Só con seleccionar e recortar, xa está. E outras veces o que queremos é por un texto. Eso aquí tamén o podemos facer. Entón, non menospreciemos as ferramentas que temos todo o mundo, vale? Todo o mundo que teñamos Windows, vale? Que é o 94% da poboación. Pero todo o mundo que teña Windows, que ten a súa disposición, non menospreciemos as ferramentas que son gratuitas e sinxelas. A mí porque me gusta, eu a emprego a diario, prácticamente todos os días sin querer, pero a emprego porque é rápida. Eu tamén teño Photoshop aquí, Illustrator, pero Illustrator o mellor tardame 30 segundos en abrir e para recortar unha imaxe tardo outro minuto. En Paint simplemente xa teño 3 botóns. A ver, evidentemente non podo facer o mesmo, pero o que quero facer é recortar unha imaxe. E iso tardo moito menos con esta ferramenta, que é darlle e abre instantáneo, non? Entón, non queríamos perder a oportunidade de coller Paint, non? Como ferramenta sinxela, de non nos obcequemos en ensinar
con una ferramenta en concreto, senón escoitar as necesidades, ¿no? E ver as ferramentas que poden servir, ¿vale? Outra ferramenta que está en todos os sistemas operativos teñen esta ferramenta, chamarase recortes ou chamarase como se chame, pero simplemente é que se pode facer capturas de pantalla, poder facer captura de pantalla de toda a pantalla ou seleccionar a parte da pantalla que interesa, non é sinxela, é rápida. Moitas veces a miña nai coñece isto e dime: mira, Moisés, non sei como facer isto, envíame unha captura de pantalla, me envía por WhatsApp, vale, mira, pincha aquí, pincha aquí, vale, é moi sinxelo, moi útil, dá moita flexibilidade e, sobre todo, liberdade. Vale. E creo que son ferramentas que, evidentemente, para a xente que estamos dende prácticamente nenos con estos bichos, son sinxelas e as temos, decimos, son obviedades, pero, bueno, non todas as persoas saben que son obviedades. Vale. Bueno, isto é máis orientado, ¿no?, para vos, para os formadores. Cando queremos facer unhas presentaciones chulas, moitas veces estamos buscando imaxes. Nada, comentarvos un par de... Supoño que sabedes que hai bancos de imaxes. Os bancos de imaxes son almacenamentos de imaxes onde podes descargar e podes buscar as imaxes que necesitas. Non necesitas sair e sacar a foto. Que se podes sair e sacar a foto, eu recomendo sair e sacar a foto, pero ás veces non temos ese tempo, está chovendo, non é posible. O primeiro que vou amosar, vou a pasar un pouquinho despaciño por aquí, porque sí que me parece interesante, porque dá moito dinamismo nas presentacións, axuda moito as presentacións, non é? Dá como aire, non ter tanto texto, dá como aire, non? Entón, o primeiro é Pixabay, é uno dos máis grandes, ten máis de 750.000 imaxes, non? Onde temos fotos, pero non só fotos, tamén ilustracións, que son así como máis deseñados, e incluso temos vídeos. Podemos facer búsqueda e seleccionar polo tamaño, non? Tamaño de descarga. Sabedes que, por exemplo, este monitor agora mesmo ten... non sei, supoño que non terá máis de 2000 píxeles de ancho, é dicir, pero podemos descargala de moitos máis tamaños, vale? Non é necesaria a conta para descargar, se poden ordenar as imaxes por certos criterios que nos indiquemos. Algunas das imaxes necesitan mención. Eu creo que non, o sea, necesitan mención da titularidade. Moitas veces nos custa facer a mención, polo menos pasábame a min, cando comecei xa fai anos, por desgracia, ¿no?, cando saín da universidade, costábame facer mención porque pensaba que ao meu traballo, a miña presentación, perdía validez, vale, perdía consistencia, pero é todo o contrario. É dicir, evidentemente, ti, cando vas facer unha presentación, empapaste de outras cousas, e que máis dá que, por exemplo, esta imaxe poña aí, foto by Agent Solowit on Upsplash, non me quita a min titularidade, é dicir, e se lle fago un favor a él, pois benvido sexa, non? Pois algunas das imaxes indican, as propias imaxes, que se é necesario titularidade non. E desde que pareime pensar isto, dixen, pois por que non vou facer a titularidade? E se alguén pode contratar a esa persoa e lle ven ben, pois a mí perfecto. Eu simplemente quería esa imaxe para facer unha cortinilla, vale? E tamén esta página Pixabay a veces ten publicidade, vale? Outra banco de imágenes, por exemplo, a que acabo de amosar, é de Unsplash, vale? Pareceme fotos de moi alta, de feito a mí, personalmente, é o que máis me gusta, pero como sabedes, en temas de imaxes, cores e tal, non hai nada escrito, para gustos, cores, literalmente. Pareceme fotos de moi alta calidade, vale? Non é necesaria conta para descargar,
ten moi poucos anuncios. A ver, eu explico como son os anuncios nestas páxinas. Estas páxinas, por exemplo, sai unha listaxe de imaxes cando faz a busca, pulsas nelas e as podes descargar. O que fan é meter imaxes que son de Adobe Stock, por exemplo, que é un banco de imaxes privado que custa cada imaxe, non sei, 2 euros, non sei, custa pouco. Pero os anuncios non son das cousas que estaba buscando en Amazon fai 3 horas, non? Os anuncios son imaxes de outros bancos de imaxes. Todas as fotos son libres de atribución. De feito, a que puxen aí era de un splash, pero non me custa nada, non me quita validez, nin nada, e se faga un favor, o que comentaba antes, perfecto. O que sí, o buscador ten certas limitacións. A que me refiro con certas limitacións? Ás veces, xa está mellorando, pero ás veces é máis sinxelo buscar unha palabra en inglés que en castelán, porque non aparecen os mesmos resultados. Digo, para que comentes, enlazo un pouco o que estás a dicir, ¿no? Sí, de feito, comentaba aquí Óscar no chat que normalmente os títulos das imaxes están en inglés, polo que se buscamos en castelano ou galego igual non aparecen todas. De feito, era o que estaba... Grazas, Óscar. Sí, de feito, nestas plataformas, sobre todo nun Splash, en Pixabay, bueno, sí que teñen, pero de feito, inda que teñan as fotografías traducidas, os vídeos ou así, non amosan os mesmos resultados. É dicir, ás veces temos que buscar, a eso dicía que o buscador ten certas limitacións, ás veces temos que buscar un pouquiño en inglés. A cantidad de imaxes ten menos que o anterior, ¿no? En certas imaxes só ten un tamaño de descarga, pero bueno, os tamaños, sempre que se xa menos, pódese cambiar. Se é máis, aí perdemos resolución, pero bueno. Outra era Freemage, vale? É outro dos bancos grandes de imaxes, no que aparece... Deixademe aquí un momentinho. Un segundo. Vale. Outro dos bancos de imaxes grandes, no, que aparecen sobre todo esta... Se diferencia de Pixabay, no que ten moitos filtros de búsqueda. É dicir, podemos... filtrar polos máis vistos, polos novos, máis descargados, orientados, a cor, por exemplo. Eu sei que teño unha presentación en morado e amarelo e quero buscar imaxes en amarelo. Podo por amarelo e xa me sairán imaxes, que mellor non se adaptan o que queiro, pero bueno, pola cor, incluso pola cámara, o sea, ten moitísima información. De feito, toda esa información veñen nas imaxes como metadatos. Bueno, isto supoño que sabedes o que son os metadatos, que cada foto que sacamos indica onde está, con que cámara sacou, todo isto, estas fotos veñen con isto. Aquí sí que ten publicidade, de feito, para mi gusto, o meu gusto é unha dos bancos de imaxes máis complicados de identificar cal é a publicidade e cal non. Non teño máis problema que pulsar unha imaxe e se era publicidade abriráseme na nova xanela, non? Pero de un primeiro vistazo no resultado de búsqueda sí que se ve, pero é un pouquinho máis complicado. Algunas imaxes requiren atribución, para algunas imaxes é necesario crear conta para descargar, non para todas, pero sí que para alguna, a gran maioría. Vale, continuamos. Aquí amoso estas dos, Freepik e Flaticon, vale, son dunha empresa española de Málaga, e as poño xuntas. Teñen Freepik, de feito, é para imaxes, Indirect, é como un buscador de bancos de imaxes, é dicir, moitas das imaxes están en outros bancos de imaxes e podes calificalas con dereitos sin dereitos de autor, para poder empregar en público, difundir con certos dereitos de Creative Commons, vale. Existe gran cantidad de imaxes, de fotos como vectorizadas, PSDs e iconos, e despois teñen unha subpáxina que é Flaticon. Que o Flaticon son imaxes de iconas, que son, por exemplo, o logo de Slow Learning
é unha icona dunhas gafas, unha icona dun sombreriño, é unha icona dun ordenador. Eso é moi útil se queremos dar un poquinho de dinamismo. As iconas son moi visuales, achegan moito e fan moito máis agradable a presentación. Flaticón para min a páxina de busca deste tipo de iconas, prácticamente todas, o mesmo, prácticamente todas son gratuitas, sen dereitos, pero bueno, hai algunas de pago. Sí que hai algún contido de pago, tanto en Freepik como Flaticón nos tratamos xuntos porque é da mesma empresa, vale? O amosan con unha coroniña ao lado, así, normalmente é barato, pero bueno, sí que explicar que hai certos contidos gratuitos e certos contidos de pago. Hai contido que é necesaria mención. Vale. Outra ferramenta, xa saltamos dos bancos de imaxes, parecíame interesante pararme un pouquiño, porque sí que son moitos, encontraredes moitos máis, pero para nós parecen estos os máis representativos, os máis útiles e os que de máis apretos sacarnos no día a día, vale? Tanto para o traballo, como para facer presentacións, como para calquera cosa que necesitemos unha imaxe, vale? Agora xa seguimos en deseño, vale? Queríamos abordar Canva, o que comentou o meu compañero, no? Que é Canva? Canva é unha páxina web, non deixe de ser unha páxina web, que ten funcionalidades, vale? Seguramente moitos de vos a coñecedes, no? Pero é unha páxina que deixa facer deseños de xeito moi sinxelo, vale? Permítenos facer, por exemplo, flyers, facer pegatinas, facer tarxetas, facer cabeceiras de Facebook. Xa nos dá os tamaños das cabeceiras de Facebook. Incluso podemos facer cabeceiras de Facebook ou de calquera rede social con vídeo. Como fais eso? Non sei, pero se entras en Canva, el dixe, ponte aquí el vídeo e pon aquí o texto. E el o fai. E xa mo dá para que o suba directamente, non? Son ferramentas que para deseño son moi útiles. Como comentaba o meu compañero, tamén permiten o traballo colaborativo, podemos ensinar. Pareceme sinxelo, sí que necesita unha pequena curva de aprendizaxe, non? Pero supoño que non habrá ningún tipo de problema. Ten miles de temas, pódese colaborar, pódense subir as propias imaxes, incluso imaxes que obtiñéramos de outros sitios, pódese personalizar, incluso exportar os contidos. É todo maravilloso, pero é calo, pero bueno, non hai moitos peros, a verdade. Ten unha parte que é de pago, certos imaxes, certos temas que son de pago que os amosan con unha campaniña, unha corona ou algo así nunha esquina, pero nada máis, o sea, é unha ferramenta moi útil. De feito, nos tiñamos alguna ferramenta deste estilo que empregábamos para facer, por exemplo, infografías, e decidimos deixar de empregar, porque se tamén a curva, o custo que ten, o custo non empresarial, senón persoal, o tempo que temos que dedicar a aprender unha nova ferramenta, temos que ver se vale a pena. Por exemplo, se fai infografías, Canva, fanme infografías. Seguramente, unha página especializada soamente en infografías o faga moito mellor. Bueno, moito mellor non. O faga mellor ou un pouquinho máis rápido. Pero se teño que aprender a nova ferramenta, é esta, permíteme facer infografías, moi ben o ten que facer a outra para que aprenda a outra metodología, outro programa, non? E non emprego que xa me sirve para un poquinho todo. É unha navaja suiza para o deseño. E con isto, bueno, saco a colección un poquinho o tema de simpleza. Sempre que temos que formar a calquera persoa, a persoas maiores, a calquera persoa. Moitas veces damos cosas, por suposto, de novo, escoitar, ver as necesidades, falar, o que comentaba o meu compañero, falar con eles, e saber que inquietudes teñen, que medos, que necesitan, vale? Porque mellor dinte, que non sei usar, non sei, calquera programa, e intentas explicarlle ese programa, a ver, que queres facer? Porque mellor ese programa non é o que necesitas para o que queres facer, vale? Temos que falar, entenderlle, ter conversación,
vale, isto non é un speech, isto non é, bueno, o que estou facendo agora sí, pero o que temos que facer nas nosas clases non. Temos que relacionarnos con elos, entenderlles, vale, para calquera persoa. Vale, por exemplo, esta ferramenta non a coñecía. Estaba facendo esta presentación e dixen, mira, non sei, que queríamos quitar o fondo, que tiñamos o logo co fondo blanco e queríamos quitalo. Estábamos vendo como quitalo, non sei que. Dixen eu, seguro que hai alguna web que isto fai, porque seguro que non son a primeira persoa do mundo que quere quitar un fondo a un logo. O Canva tamén me fai. Sí, sí, pero quería unha que... Sí, eu tiña Illustrator, o podía facer. Puxen quitar fondo. En Google o primeiro resultado foi unha web que se chama quitarfondo.com. E o que fai é, indícolle a cousa que quero o marco en verde, a cousa que non quero o marco en vermello. E eso quita fondo. Este medo eu non o teño. E vos como formadores TIC non o tedes. Unha persoa maior, isto... case 100% que non o fai. Temos que ter, incitarlles a que fagan, que investiguen. Non pasa nada. Se entro nunha web, subo unha imaxe e non me quita fondo, non pasa nada. Non me van robar nada. Ese medo as persoas maiores as teñen. Vale. Con isto quería traer, sí que o sabía, quería traer a... o exemplo de que buscar en internet moitas veces quítanos de problemas. Nos quítanos no día a día, pero tamén a eles lles pode quitar. Vale. Vale. E, bueno, ao comezo amosei un código QR. Hai ferramentas para interactuar. Cando temos moita xente e queremos que participen, ¿no?, e ver os resultados, pero... A xente somos tímida por naturaleza, creo eu. E levantar a man para participar moitas veces non todo o mundo fai. Entón, hai ferramentas para facer partícipes a toda a xente, vale? Hai unha que está moi extendida en educación, sobre todo para nenos, xa o vedes nas cores, vale? Que é Kahoot, pero hai outras como ClassTime, Power... Poll Everywhere, Socrative, Mentimeter, son todas, as funcionalidades son iguais. Que fan estas ferramentas? Como dicía, fan partícipes. Podes facer alguna pregunta aberta. Alguna pregunta de resposta correcta ou non correcta. Por exemplo, esta de Kahoot, empregase moito na educación de inglés, fan preguntas en inglés, indican cal é a resposta correcta e... os chavales con móvil poden participar e poden ver, ou os chavales, porque empregase moito para a educación de nenos, pero podese empregar tamén para a educación e ver, fai como un ranking, o primeiro que chegou, da puntuación, se é como xogar un pouquiño coa xente, vale? Eu a comezo amosei un código QR, pasouse tamén polo chat, vale, e isto non se ve, pero se fago así. Vale, que era este. Permito vos, se queredes lelo, dovos outro momentiño. Se o ledes, chegades a unha web que ten 4 preguntas. Vale, simplemente isto era para explicarvos o funcionamento, o que podíades entender, para visualizarlo. Vale, o deixamos outro momentiño. Vale, é moi sinxelo, é simplemente unha pregunta, podíamos facer máis ao longo da toda a xornada, pero non era o obxecto da xornada, simplemente ensinarvos as funcionalidades. Vale, e que podemos ver con esta? Sí, con esta. Pois, por exemplo, podemos ver que hai 46 persoas, 46 agora mesmo, que acaban de responder. Fixemos unha pregunta moi sinxela, non se xa coñecía do seu programa Erasmus, e podemos ver un pouquiño que... 47. Se xa o coñecíamos, se solamente coñecíamos a parte de cando éramos estudantes, non? De universidade, podíamos viaxar, ou non tan pormenorizado, ou non tiñamos nin idea, non? Pois...
simplemente queríamos amosarvos como é a ferramenta. A ferramenta é unha ferramenta para facer interacción directa con vos sin que, saltando esa barreira de ter que levantar a mano, interrumpir, ¿no? Es moito máis áxil, é moi útil para certas cuestións de formacións. Aproveito un poquinho, se queredes, amoso como é por dentro. Collín Mentimeter, pero podería collar calquera outra, simplemente porque xa tiña. Cando entro, deixadme un momento, vale, cando entras, tes que por conta, xa teño conta, podo poñerme as miñas presentacións, perdón, teño dúas, podo pulsar aquí, vale, podo engadir, perdón, de un momento, que senón isto é complicado, vale, podo engadir unha nova cuestión, unha nova enquisa, e podo engadirse de múltiples opcións, se competición, como comentaba, ou pois con imaxes, con vídeos, como contidos de presentacións, ¿no? E podes xogar un pouquiño co público, é moito máis interactivo. Grazas a todos os 56 que participaxedes, que senón isto era cero e non podía, o exemplo era moi malo. Tamén, disculpa moi, pero tamén se emprega moito para romper o xeo, non? Como decías antes, moita xente tímida, vale, pois moita xente nunha formación non se coñece, non? Pois plantas unha pregunta ao principio, bueno, a xente parece que se sinte como máis involucrada, non? Al final a atención aumenta con esta clase de ferramentas, que é un pouco o que se busca, non? Totalmente, totalmente. De feito, se emprega, bueno, tens que orientar un poquinho a formación, unha formación directa, grupos pequenos e tal, o mellor non é necesario, pero unha formación grande que queres facer a todos partícipes, non? Que teñan captar esa atención, se que é máis sinxelo, facelo xa con ferramentas deste estilo. Podes empregar o mesmo código e irlo empregando en distintas partes da sesión, ou que é ir lanzando códigos, pero avisalo, porque se non se avisa, non todo o mundo participa. Vale, continuamos un pouquinho, non sei como vamos de tempo, vamos, bueno, 10 minutos, vale. Música e acción, non quería perder a oportunidade, cada día, no día a día, temos moitas redes sociais, sobre todo na educación de adultos, moitas veces, pola formación de adultos que coñecemos, as que vimos nas boas prácticas, as que máis éxito ten son as ferramentas sociais, non? As persoas adultas, sobre todo os xubilados, que envidia teño dos xubilados. Depende. Sí, a ver se chegamos. Poden, fora de bromas, é moi útil as redes sociais. Ás veces queremos subir un vídeo, queremos poder música, porque temos as fotos e tal, non sabemos onde sacala, non? Pois aquí poñemos un poquinho bancos de son. É o mesmo que bancos de imaxes, pero con son. Hai que buscar, se se suben despois os vídeos a YouTube ou a Facebook, seguramente teñen que ser sons de libre atribución, porque xa teñen como programiñas que se ten música que non debes, que non tes a licenza, tumban o son, vale? Non vou entrar en ningún deles, simplemente os teñes aquí. Si que é moi complicado, a min parece moito máis complicado encontrar un son correcto que unha imaxe correcta, porque a imaxe a podes ver a simple vista, o son o tes que abrir. E aquí hai sons, tanto música como folclórica, como ruidos de que se me cae a botella ao chan. É dicir, hai de todo tipo de sons, vale? Moi útil se se saben empregar, pero é dedicarlle tempo, é coñecer un pouquinho todas as plataformas. Vale, tamén edición de vídeo, non podíamos sair de música e acción sen tratar edición de vídeo. Bueno, aquí vamos a un programinha que é open source, que pareceme, como todos os editores de vídeo, profesionais e non profesionais, emprégase
liñas, tracks ou capas onde ponse nunha o son, noutra un vídeo, noutra as imaxes, noutra as cabeceiras. Esta permite isto e moito máis en multiplataforma, gratuita, porque é código libre. Desde o meu punto de vista sinxela de empregar, sempre e cando explíquese que é un editor de vídeo. Evidentemente non é recortar un vídeo no móvil, pero é moi sinxelo, se entendes, sobre todo das capas, o resto prácticamente está feito. Podes poñer títulos con efeito, arrastrar, soltar, bueno, moitísimas cousas que deixamos aí a ligazón. Enviarase a presentación con todos os contidos a xente que nos está a saber por online, a vos tamén enviarase vos, pero xa no USB tendes esta presentación e os contidos. Non tendes esta, tendes a de onte, que faltaban diapositivas, pero bueno, enviarase a última a versión. Continuamos un poquinho con, vou a ir un poquinho axiña, ¿no?, para a rolda de preguntas e tal, con complementos de navegadores. Evidentemente, a primeiro non é un complemento de navegador, pero algo que ten todos os navegadores é a xanela de incógnito. Isto, seguramente, para nós formadores TIC, é obvio como se pode empregar, e que simplemente é que abro isto e non teño que sair do meu correo electrónico, e abro e son incógnito para internet. Vale, non teño cookies, non teño historial e tal, pero é moi útil para explicar ás persoas maiores as súas funcionalidades. Bueno, se alguén non o coñece, unha xanela de incógnito é normalmente non son navegador, vense xa Chrome, Firefox, Edge, Safari, calquera, tamén igual. O navegador é o programa que empregamos para entrar en internet, evidentemente. Cando entramos en Facebook, en Google, en YouTube, en Amazon, xa saben quen somos porque poñen a conta. Xa dixemos que gardase os datos e xa sempre que entramos estamos autenticados. Vale, se entramos en unha xanela de incógnito, non hai ninguén. O sea, non saben quen somos hasta que poñamos os datos de acceso, se queremos. De feito, sabedes que os resultados de Google non é o mesmo que os busque eu, que os busque Jacobo, que calquera de vos, ainda empregando a mesma conexión wifi, non é o mesmo. Tamén isto é moi útil para cando queremos facer, cando se facíamos compras de avións, de viaxes. Hai unha cousa en marketing que se chama compra impulsiva, que é que se faz tres buscas ou dúas, non sei cantas, do mesmo vuelo, sube o prezo. E por que sube o prezo? Porque saben que estás interesado e din, ah, e cando sube o prezo din, ah, está subindo, vou comprar. Eso é unha estrategia de marketing, se empregamos estas xanelas, non pasa. Ou, por exemplo, a típica mochila que buscamos en Amazon, que logo síguenos por La Voz de Galicia e por todos os periódicos, mochilas e tal, e dis, non, xa comprei, non quero máis. Sabedes do que falo. Despois tamén as ferramentas ou os complementos dos navegadores son ferramentas que se instalan no propio navegador para dar certas funcionalidades. Seguro que os coñecedes todos, poño aquí como Fireshot, pero o noso público moitas veces non o coñece, e sacan, como nos sacan nos do día a día moitos problemas, a eles tamén lle sacan moitos problemas. Eso é o que dicíamos, son ferramentas que moitas veces, ao non pararnos, non saber, non falar un pouquiño a necesidade que teñen, ¿no?, pois creemos que é interesante amosalas, ¿no? Traemos esta o que fais son capturas da web, que incluso se é unha web que temos que facer scroll para baixo ou baixar a web para vela, podemos capturalo todo entero, ¿no? Pero bueno, trouxemos este por traer un, hai miles de complementos. Vale, e logo, como non podía faltar, en ferramentas útiles, non, en ferramentas gratuitas que temos todos, smartphones, xa contas de este monstro, esta empresa que dá moitos servizos gratuitos, ¿no?
O sea, gratuitos sí que son gratuitos. Nos cedemos os nosos datos, pero bueno, a min que lean os meus datos de o correo electrónico dame un pouco igual, pero bueno, nada é gratuito nesta vida, non? O sea, non len os meus, len o de todos nós os tratando de maneira masiva, porque se leran os de Moisés Castro diría, ui, pero se len todos e non miran quen é quen, bueno. Universo Google, bueno, creo que son ferramentas moi útiles que seguro que todos son en 57, 3 minutos que seguro que todos vos coñecedes, non? E son, deixa de momento, teño que ponlo así, vale, compartir, vale. Son ferramentas moi útiles, por exemplo, para facer enquisas moi sinxelas, para facer incluso sites. É dicir, eu podo facer aquí un Google Sites, que se coñecedes como son Google Fonts, Google Sites, e igual, arrastrar, soltar, Google. Arrastrar, teño un título, quero por unhas imaxes, selecciono unhas imaxes, xa me poñen aquí, quero por un índice, xa poño aquí, non vou entrar, pero bueno, xa poño un índice, simplemente ensinar que hai varias ferramentas, evidentemente, que é Google Drive, non os vou comentar porque creo que todos aquí sabemos o que é Google Drive, todos formadores TIC sabemos o que é Google Drive, Gmail sabemos como se emprega, ¿no? Pero hai outras ferramentas que son moi útiles, tanto esa como Jamboard, quizás para cando facemos. Jamboard é unha pizarra, non é pizarra en galego, pero non recordo a palabra agora, unha pizarra que se emprega para, bueno, se estamos facendo presentacións ou un Zoom e queremos facer anotacións, podemos facer as anotacións incluso de xeito colaborativo, ¿no? Ata aquí, bueno, a rolda de preguntas. Se queredes facer alguna aportación, non sei se podes, Moisés, mostrar os resultados da enquisa, que sí. Bueno, xa esperábamos algo parecido dos resultados que estaban a chegar, ¿no? Un pouco a maior parte dos asistentes neste seminario pois non coñecían o Erasmus Plus, pois precisamente estas xornadas son un pouco para que se perda o medo tamén, ¿no? Que sempre comentamos o tema do medo, pois que se perda o medo a este programa. Preguntaban por aí no chat se calquera organización pode participar en Erasmus Plus. Efectivamente, calquera organización pode participar en Erasmus Plus, sempre partindo dunha premisa. Tes algo que ofrecer a nivel formativo? Erasmus Plus é un programa de formación, é un programa de mobilidade. Vale. Se eres unha entidade que podes facer ou ser beneficiaria de calquer tipo de formación, obviamente en sectores que o programa, digamos, un pouco prioriza, ¿no? Falábamos do tema verde, do tema digital, do tema inclusivo, accesible, pois vas a ter máis opcións, ¿no? Entón, calquer entidade no ámbito de formación que dedes formación de calquer tipo a adultos, sodes benvidos ao programa, simplemente cun rexistro. Bueno, seguir unha serie de pasos que vos damos por aí as ligazóns do SEPIE, ¿no? Do SEPIE para contratar co programa a nivel español, que están para axudar. Eles lle interesa tamén que cantas máis entidades participen no programa e máis se dinamiza o programa, mellor. Vale. E despois, a nivel de inspiración, pois EPALE, a plataforma esa de libre acceso que vos comentábamos antes, ¿no? Pois é un pouco a principal a nivel europeo, donde podedes ver que diferentes contidos formativos se fan a nivel europeo, ¿no? Pois é un pouco perder o medo, porque materiais e axuda hai, vale. Ben, non sei se tedes alguna pregunta. Primeiro, non sei se priorizamos aquí, Sergio, as preguntas da sala. Anda, sí, por aí circulando o micro, non sei se... Primeiro, se ten alguén alguna pregunta, se aí enfocamos co micrófono para que escoite a xente do streaming. Se quere alguén facer alguna pregunta aquí en sala, pois que se sinta libre, que levante a man. Se non, revisamos o chat, a ver se... Sí, por aí por adiante. Vale.
Bueno, no sé si te da esa información, pero a mí me interesaría saber, en el tema este de slow learning, si existen niveles e como se fan esas segmentacións, porque realmente eu, coa miña experiencia, me encontrei que é unha das partes máis complicadas, porque sí, obviamente, educación a adultos, pero sempre hai niveles, o sea, quero dicir, exacto, e sempre te sorprendes canto tes que baixar o nivel. Entonces creo que sí é unha cousa interesante, non sei, de alguma maneira nivelar, porque obviamente, é que claro, estamos falando de adultos, podemos falar de xente da nosa idade, xa directamente. Totalmente de acordo. Porque bueno, sí que hai carencias, dixéramos. Exacto. Pero tamén podes falar con unha persona de 70, 80 anos e que aprender. Entonces creo que sí o tema de alguna maneira segmentar é moi importante e a mí me parecería moi útil ter quizás algunha pauta interesante para os formadores nesa. Claro, uno de los temas que nos pasó al principio del proyecto, por eso comentábamos antes, había un socio de Dinamarca. Evidentemente, una diferencia brutal, indos en día, entre Dinamarca y el uso de las personas mayores en TIC, pues porque empezaron a formarse antes. No sé el motivo, será cultural. Grecia, bueno, nosotros no estábamos tan mal, en Galicia, en España, en el País Vasco, en Galicia, curiosamente, comparados con Grecia, horrible. Claro, segmentación, sí, es un dos hándicaps de todos sus proyectos. Claro, ¿hasta qué punto segmentas, no? Vale, aquí, no que se refiere al proyecto Slow, pues realmente las pautas son generales. Vale, después sí que hay actividades que ti tienes que, como formador, tienes que decir, bueno, yo con grupo de alumnos que tengo, esta boa práctica voy a ser capaz de implementarla o no. Ti escolles, ¿no? Pero bueno, van a nivel general, creo yo. Sí, totalmente, van a nivel xeral, é moi importante porque é moi difícil pautar porque non só é a carreira profesional que tivera a persoa, non só é a ensinanza que tivera a persoa, senón a curiosidade que ten a persoa na súa vida. É dicir, unha persoa que é moi curiosa pode que non teña nada de formación, non? Pero saiba moito máis que calquera de nós. Sí. Entón, sí que esos niveis non están tan delimitados, pero sí que fai moito fincapé un pouco en coñecer o teu público. Exacto. Perde media hora en falar con eles, en saber que queren, pero que queren non quero saber subir, quero saber empregar non sei que ferramenta, non, que queren realmente, por que o queren saber, é dicir, para intentar axudarles, non por cotillar, non por intentar axudar. O exemplo que poñía antes, non, do Paint, por exemplo, ensíname en Illustrator a quitar un fondo. Espera, que queres? Por que queres aprender Illustrator? Só por eso, para eso mellor te enseñote outra ferramenta que vas a sentirte máis liberado, vais a entendela mellor, é moito máis sinxela, a curva de aprendizaxe é máis sinxela, ¿no? Entón, entender e coñecer o noso público é fundamental, coincido contigo, David, pero non está acotado como tal esos niveles. De feito, o que sí se menciona nese currículo, nos primeiros módulos, digamos, é precisamente o que comenta Moisés, coñecer, ¿no? Tienes que ver qué competencias tienes que tener como formador, si con esas competencias vas a dar respuesta a tus alumnos. Primero, hablar con ellos, invertir media hora, porque esa media hora que inviertas va a después repercutir en que la enseñanza que te ofrezas pueda ser de calidad y provechosa para los alumnos, ¿no? Digamos, un proceso, claro, handicap a nivel europeo moi difícil, diferentes niveis e demais, pero bueno, o que si se tratou neste currículo formativo é de cousas que están hoxendía candentes, digamos, o banca electrónica, porque bueno, lamentablemente están, como decía Moisés, a pechar a Surcusais e temos un problema, non se vai a solucionar solo, pois ao final, lamentablemente, basta ter que familiarizarte coa banca electrónica, se gusta ou non. Entón, bueno, dependendo do país e do contexto cultural que teñes, pois se fará máis fácil ou non, e dependendo da propia clase que teñes tamén. A ti. Sí. Hola, eu sou Ana, de Tutoras Digitales. O ano pasado participamos nun proxecto da Xunta de Galicia, o programa Senior Digital, o programa
para enfocado a adultos, ¿no? El objetivo é mellorar a empregabilidade. Entón, bueno, vamos tomar esa la de banca electrónica ou buscar as vacacións. Pero sí, tuvemos que, seguindo un pouco o que comentaba o compañero, segmentar os claro. Mismos que nos atopábamos porque había moitas diferencias. Claro. Bueno, a nos se nos ocurriu facer un Google Forms centrado con unha serie de preguntas e entonces fixemos os grupos de alumnos un pouco unha segmentación de andar por casa porque nos foi super útil. E aproveitando que vengo por Guadalajara non sei se vos sabedes porque este programa piloto da Xunta non se volveu a repetir ou se a Xunta ten pensado... Bueno, precisamente dese programa especificamente non. Isto xa sabes como van o tema das axudas e a administración prioriza, non? Pois unha non está candente o tema, sacamos porque nos ven ben a todos, non? Nin idea. O que comentabas do Google Forms é unha maneira rudimentaria, pois non deixa de ser de escoitar o teu público, non? E aproveitando de facelo digital tamén, o cal doble ganancia, non? Supoño que agora, cos fondos, bueno, nos estamos en EOSA xestionando un montón de fondos europeos, ¿no? Todo este tema do Next Generation e demais, bueno, todas esas palabras, ¿no? De crecimiento verde, digital, etcétera, pois haberá fondos para facer iniciativas como a digitalización de seniors, seguro, seguro. Que pasa? Que tardarán en que chegue a bo término. Primeiro hai que solicitarlo, que o aproben, despois estruturalo e despois lanzalo, ¿no? Entón, bueno, seguro que sae, seguro. Unha persona maravillosa e estupendo, reducir brecha digital... Claro, sí, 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 sí. ...tomar maiores, etc, etc, pero quen paga festa? Totalmente de acordo, totalmente de acordo. Por eso, unha das... nos propoñemos aquí o programa Erasmus Plus, porque eres tío que vas a buscala. Vale, entón, bueno, esos contactos que decíamos do SEPI, pues, bueno, teño unha organización de educación de adultos, pues vou a chamar a ver que me solucionan, ¿no? Pues me interesa formarme porque teño son unha pequena organización de educación en TIC de adultos, me estou quedando sin financiación, o sea, que quero implementar medidas que a lo mellor non, a nivel regional non se están a facer, pues basti a aplicar un proxecto a nivel europeo. É un enfoque proactivo, vale. Leva tempo, evidentemente, pero, pues mira, ao final base de prova e erro. Proactivo eu hasta ahora neste sector foi sempre. Pois este sector a nivel oportunidades, a nivel europeo, verde, digital, inclusivo. Todo ten que ser así, digital 100%, claro. Exacto. Entón, se eres unha empresa, unha pequena entidade que digitalizas o teu público e colectivos desfavorecidos, pois tens moitas máis opcións que unha organización que se dedica só a formar TIC a persoas adultas. Hai que buscar o encaixe, non? Pero bueno. Vale, non sei se hai máis preguntas por aquí. Aquí pregunta, non sei se é a última, Sergio, corríxeme. Miguel Rodríguez da Fundación Esplai, que nos adicamos a alfabetización digital de colectivos de risco de exclusión. Existe un mapeo en Galicia de entidades que se adican a formación TIC e adultos? Pois non te sabería contestar. No, repito a pregunta. Se existe un mapeo en Galicia de entidades que se adican a formación TIC e adultos. Sabemos por Ategal. Ategal, pero... Ategal, pero non ten mapeo. Non mapeo ten como mapeo. Tal, entendo que non. Non sei se coñeces Ategal, que é a Universidade da Terceira Idade de Galicia, non? É unha asociación que está aquí en Santiago, non? Sí. Que dá formación precisamente a persoas maiores e tal. De feito, unha das persoas que colaborou con nos con as entrevistas e que nos deu o seu feedback do día a día, dos sí. Problemas que tivo e tal. Que son en Santiago ou tamén están en outras provincias? Están en outras provincias tamén, sí. Teñen a sede aquí. Vale. Pero bueno, son pequenos pero están crecendo. O que comentábamos antes, triste, pero a realidade é o envellecemento da poboación, non? Pois é unha universidade de terceira idade en Galicia, pois bueno... Blanco en botella, ¿no? Claro, claro. Non solo tocan temas TIC, que tamén, pero tocan temas a nivel exacto.
este tipo de cosas. Que saúde e TIC, como comentábamos antes, tamén van moi relacionadas, ¿no? Porque esa monitoría, un pouco o que se persigue. Por exemplo, temos o exemplo de envellecemento de Xapón. Xapón vai por diante de Galicia en envellecemento, ¿no? Pois o uso de novas tecnoloxías para combatir a soledade, ¿no? Que é un pouco o maior problema que se enfrentan os maiores, ¿no? Pois está tendo bastante éxito. E eso tarde ou temprano terá que replicarse aquí. Entón, nos estamos en moitos proxectos que están testeando, pilotando ese tema, por exemplo, con Cruz Vermella. O testeo a través das TIC da monitorización da saúde dos adultos. É un tema que tarde ou temprano tamén chegará. Vamos. Chegará a nivel xeral, vamos, non só en experiencias piloto. Temos outra pregunta a través do chat, non sei se xa podes ler xa un pouco. Ah, igual está antes, entón. Sí, bueno. Pregúntanos, José, que creéis de la proporción conocimientos de informática barra habilidades para formar? No hay FP de formadores, pero piden ese título para dar cualquier curso, aunque no sea buen formador. ¿Cómo? Algo hay. Ahora, a nivel FP... No, FP reglado, digamos. Pero hay el perfil profesional, ¿no? Del SEPE. Hay una certificación profesional. Sí, y sí. Creo que Miguel dice que no hay nada arreglado como formador, ¿no? Para personas mayores. Sí que desconoce. Yo, por lo menos, desconozco todo abanico que existe actualmente. Bueno, certificación profesional es reglado, realmente. Certificación profesional o formativos son reglados, seguramente. Podrás botarlle unha ollada nese ámbito, ¿no? De formador ocupacional. Sí, hai el formador ocupacional. Claro, que é máis xenérico, non é formador TIC de persoas adultas. Sí. Vale. Sí, sí. Perfecto, pues nada, creemos seriamente que o futuro que debe tomar o país, ¿no? Porque al final A curva demográfica, ¿no? A pirámide demográfica. Así, aprendizaxe de por vida. Bueno, supoño que vos sentisteis identificados como comentado aquí, ¿no? Que necesidade de empatizar, ¿no? Necesidade de repetir, de facelo de maneira calmada, de escoitar, sobre todo, ¿no? Paciencia. Bueno, paciencia hai que ter en todos os ámbitos, pero con persoas maiores evidentemente máis, ¿no? Pois non sei se temos alguna preguntinha máis. Miguel xa leixeres, non? Non, é que eu non o podo... Sí, é que eu non o podo... Bueno, unha reflexión, máis ben. Coincide, María Ángeles, coa premisa de aprender e ten unha escucha activa para ser mediadores entre o conocimiento e a persona, evidentemente. Creo que xa estarían. Sí, xa non temos máis interacción a través do chat da plataforma, así que se non hai ninguna intervención máis aquí na sala, se vos parece ben, damos por concluída a xornada. Non sei se queredes, Jacobo e Moisés, engadir algo máis. Sí, eu agradecer a vosa colaboración na cesión deste espazo, da vosa infraestructura e do voso esforzo aquí para apoyarnos técnicamente, ¿no? De esta jornada o Ayastake, porque somos como slow, ¿no? Que ter un altavoz máis alto é máis fácil de chegar a todos vos, ¿no? O comentaba antes con David, sí que hai moitas iniciativas, pero moitas veces non as comentamos como debería ser. Entonces agradecer o Ayastake, ¿no? Este esforzo que ten de estas infraestructuras e tal, a todos vos, a vosa participación, estar aquí. Recordo, espero que fose de utilidade, polo menos, algunas das ferramentas ou do programa Erasmus, ¿no? Que vos animedes a presentar, ¿no? Non só porque cantos máis se presentes, máis
máis cabezas somos a pensar, algo máis bonito pode crecer aí, ¿no? Pouco máis, que se vos enviará un pouco a toda a documentación do proxecto de código aberto, está tamén a plataforma, pero pasará vos ao Gallastec toda esta información que vos atendes no pendrive. Exacto, nada, reiterar as grazas e nada, seguiremos traballando. Ben, gracias.